Pasan os de ríos. Eu diría que toda a aldea vaise a traballar á cidade. Vanse, aínda de ser corredeiras dos camiños. Ditosos obreiros, xa pasa ben da súa hora. Denantes de entrar, vin dende a horta xente que collía pra cá. O que remeserán eles e máis o señor alcalde. Sancho de entendar. Do concello mandaron decir que mandarían un representante. Comisión de servizo, digo eu. Os estranxeiros seguen coa teima de edificar un hotel aquí. Ai, sei ben do que se trata. Esta seada gaia nos dedos. Ai, haberá que facer o volume. Sí, que pola fresca nótase xa o adiantar do outono. A bona, supoño. Hai unha irmá. Ah, onde podemos topala para tratar do Eu non do che reparto? entendo de patillas, non lle entendo nadiña. Ela morreu, deixoume o seu fillo Antón. El anda no mar. Ah, polo tanto, fora. Ben, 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 que curioso. Pi, pi. Bótelle unha ollada. Que ledicia de lugar, certo? Verdea un espléndido panasco onde podemos arranxar o do golf. Os escritos nunca chegan a tempo. Por que deixaches de lado a túa sobriña, a irmá de Antón? E si ela quere vender? Que saberemos nós o que ela dirá, o que decidirá? I Ti toleas, Dan. Antón e mais ela como verdadeiros fillos. Ti toleas, dende Alemania. Pero ti pensas que van a mover unha perna por este ermo? Toleas, Dan. Ti toleas. Mira, fai friaxe. Imos dentro. Tes a cabeza ben quente. Aínda non somos uns caídos, Dan. Vida nova. Preto do estadio de fútbol. Os domingos pasa un mundo de xente. Ru, Ru, déixese ver, muller. Aquilo é outra cousa. Amizades, escaparates, cafés, sigo a moda. Que sei eu? Mil detalles que lle podría contar. O certo é que eu nunca penso niso. Nunha muller é raro, non? Que quere que lle diga? A min. Ou botarlle a alguén o balde. Eh! Tampouco. Aproveita, muller. Agora que estou aquí. Está ben, está ben. Non vas tomar, non vas tomar. A ver, probemos. Probemos. Ah, mulleres! Axudádeme cola! Botádeme no mar, non? Che, loca! Non sabedes ningunha cantiga desas de medo, de misterio, de maligno? Eu esas ningunha. Anos. E os ollos? De que cor son os ollos? Ai, esta miña memoria. Ai, déixame que pense. Ai. Os ollos son da cor das hortensias. Bonita frase. Dille a xente que non bobree tanto. O barco xa subía. Ese aparato. Está ben, como queiras, pero. Pero adiantas algo? Te vou. O día menos pensado, pode reaccionar. Noso traballo. Sempre de sol a sol. Toda unha vida. A empeñarse no labor de cultivo do xardín. Ben, o xardín entendo. Esgota o seu, non ten sentido algún. Eu nunca viviría nunha casa así. É fea, está mal artellada e non ten confort. O único agradable? Sí. O único agradable é o cheiro á herba mollada, o outono, a paisaxe. Iso non se discute. A cuestión é amar. Chámalle mal, inferno, ou o que prefiras. Pero amamos. Amamos o que é noso, porque é noso. Eu así penso. Pois non te olvides que no porvir, sempre estarán aquí prendidas as raíces. Dice de coro. Ha de cesar que floreza o val. Vostedes e máis eu. Fóra da casa todo cambia. E que facemos nós fóra da casa? Señora Lou, únicamente a visito para dicirlle que a aprecio. Ah! Ah! Serena. Que desgracia. Desafogaremos. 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 Sós, sós. Igual nos cansa o paso dos seus cabalos. Perdidos, xa perdidos, mal perdidos. Ah! Ah! Os cabaleiros non deben marchar sin bandeiras. Adornade as estradas con arcos, con espadanas, con ramallos de landeiro, hasta que todo torne roso. Ah, non está fermoso? As últimas moedas, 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 as Unhas últimas terras como estas.